Ola, persoal. O meu nome é Carlos Velasco Souto, son profesor titular de Historia na Universidade da Coruña e son o coordinador deste libro que ven a lanzar agora a Traves Editora, intitulado 40 datas que fixeran a Historia de Galicia. É unha obra que eu coordino, mas de autoría compartillada ou colectiva, non? Esta foi encomendada pola editora a un conxunto de profesionais, digamos, da historia de ensino medio e de superior do noso país. Entón, os autores son, a parte de min mesmo, Alberto Lago e Enrique Egea, que se dedican á parte de historia medieval, Francisco Xavier González, da parte da antigüidade, e María Ribo, que é especialista en historia da arte, da etapa da historia moderna. Eu fago a parte da historia contemporánea. Que recolle este libro, con este título curioso, aparentemente suxestivo? Bueno, pois precisamente tratase de recoller esas datas, un conxunto de datas que podían ser máis, podían ser menos, significativas da nosa historia, e significativas non tanto polo que elas mesmas valen, non? Sino polo que, sobre todo, simbolizan, e de alguna maneira, os procesos, diríamos, que daquelas son expoente principal, non? Quero dicir con isto que a visión que no conxunto tentamos transmitir no libro é, máis que nada, non tanto unhas datas determinadas que determinarían, digamos, o percurso histórico da historia de Galicia, como salientarmos procesos históricos, un conxunto, do que esas datas sería propiamente un exponente e, ao mesmo tempo, unha especie de compendio, non? A quen vai dirixido este libro? Un libro, un manual de divulgación, basicamente, un pouco do que son as chaves identificativas fundamentais da historia do noso país, e vai dirixido fundamentalmente ao público galego, inda que con unha pequena chamada de atención, se se quer, ao público transmiñoto tamén. Por ese motivo, a grafía escollida foi, neste caso, digamos, o do padrón, digamos, do portugués, do galego internacional, quero dizer, do portugués moderno, un pouco tamén para poder facilitar a chegada deste produto pois a un público de un pouco máis para além das nosas fronteiras, non? Como digo, o carácter do libro é basicamente divulgativo e simplemente cabería indicar un pouco como aviso a navegantes que se cadra aquelas persoas a buscaron, a procuraren un maior número de datas presuntamente identificativas, non? do noso imaginario nacional, é dicir, aqueles que máis connotan, non? Galicia como nación, se cadra fican un pouco decepcionadas inicialmente porque algunhas destas datas efectivamente están aquí, mas outras aparecen realmente, digamos que subsumidas noutras máis abranxentes que son, en certa medida, máis significativas deses procesos históricos que aquí tratamos basicamente de suniñar. En fin, espero que o libro goste, parece ser que está tendo boa acollida e, oxalá, renda o servicio que os autores pretendemos que renda e, ao mesmo tempo, que a editorial, a idea coa que a editorial pretende lanzalo. Saúdo!